Xa é Nadal en Noia. As festas arrancaron oficialmente este venres co acendido das luces que inaugura un calendario repleto de actividades con moitas novidades. Entre as principais destaca o mercado de Nadal, que encherá o casco histórico de postos de artesanía, alimentación e demais produtos típicos destas datas. Básicamente a actividade céntrase, hai 3 puntos centrais, que son na Alameda, onde vai haber unha parte do mercado navideño, principalmente dedicado a cuestións de alimentación. Logo outra parte do mercado navideño no Tabal, onde tamén vai estar dedicada a agasallos e decoración e demais, e outra que vai estar ubicada a Casa de Papá Noel. Por último, ao longo de todas as rúas habrá determinados días distintas animacións, vale? Os nenos serán os principais protagonistas destes días cheos de maxia, con obradoiros, animación de rúa e a visita de personaxes tan queridos como o Palpador, o Grinch ou Papá Noel, que percorrerá tamén todas as parroquias do municipio. Outra das novidades será a celebración especial de fin de ano cunha festa e badalada xa pola mañá na Praza do Concello. E pola noite, aqueles que aínda desexen seguir coa celebración poderán facelo nunha carpa climatizada que se instalará na Praza do Curro con animación de disco chocolate. Dentro do mercado navideño vamos ter a Casa Papá Noel, que é o sábado e domingo, que é 20 e 21. A parte, Papá Noel vai a visitar as parroquias de Noia. E para finalizar o fin de ano, vamos facer unha festa de fin de ano na na calle do Curro, a partir da 1 da mañá, de 1 a 4:30. O programa complétase cunha ampla oferta musical e actividades de dinamización de rúas. O broche de ouro será o día 5, coa recuperación dunha cabalgata de Nadal á altura dunha vila como a Noia. Creo que vai a ser unha Navidad moi dinámica e moi divertida. Rematará ca cabalgata de Reis, pola cal vamos a facer de novo outra vez unha aposta importante. Noia tiña unha cabalgata de Reises moi potente, onde había xente de outros municipios que viñan a vela. Nos últimos anos estaba perdendo e vamos a facer unha aposta por intentar recuperar de novo esta calidade e esta afluencia de público que tiña a cabalgata de Noia.